que pasa. Tirallo seu ramalliño, tirallo seu ramalliño, ai la lelo, ai la lalo. Agora não pergunto mais aonde vai a estrada. Agora não espero mais aquela madrugada. Vai ter de ser, vai ser faca molada. O brilho cego de paixão e fé, faca molada. Deixar a sua luz brilhar e ser muito tranquilo. Deixar o seu amor crescer e ser muito tranquilo. Brilhar, brilhar, acontecer, brilhar, faca molada. Irmão, irmã, irmã, irmão de fé, faca molada. Peito cando teña o enemigo de fronte. Hombre, está poniendo usted en cuestión mi valentía y mi honor. Cacheiras, tende cuidado que non vai quedar ni unha erva en pé con este. Este é unha carne de cabra que tradicionalmente se facía nos barrios de Santiago. Nos aquí mola gratinar con un pouquiño de queixo para que este moi apetecible, pero tamén sirve para facer a temperatura ambiente. E esas son as recetas que vamos facer ali o día 22 no banquete do Conxo. Amoriño, si te vas, déxame unha prenda túa, déxame a túa navalla para picar a verdura. Hai mogollón de cousas interesantes para ver en plan artesanía e logo en plan xogos para nenos, pois hai cantidad e sobre todo xogos antiguos que parece que xa estaban esquecidos e que se volven polo menos a tratar de recuperar e porque ademais aquí prima o idioma que tamén é algo que hai que recuperar para os nenos da zona, senón é terrible. Bueno, o que imos facer é unha cabeza de dragón, trátase de tallar ferro, é unha técnica, bueno, antigua, igual que outros tallan madeira ou pedra, nós o que facemos é tallar o metal. Pois estamos facendo unha porta de entrada ao conxo que queremos, o están facendo todos os cativos e cativas do noso barrio, entón despois vamos a intentar montar unha porta para que se vexan realmente pois todo o que os nenos desexan para o barrio e o que lles gustaría cambiar. Pareceme caralludo que o Concello organice esta festa. Espero que teña continuidade nos anos vindeiros. Venganza dos celos e dos amores. Con ela lense libros en voz alta, amoréanse bibliotecas baixo os bancos, e por iso brindo por aquelas que nos ensinan a jabear os muros e colarnos no futuro. Pareceme unha iniciativa estupenda, de feito xa se ve que hai moita xente, familias, nenos e nenas, que siga así a cousa. Chegamos a tempo para vermos unha cantina, non collía unha vara de bambú. Ali estaba a familia toda e levaban roendo hai máis dunha hora. Saúdos, apertas, bicos, a señora se esta ronda está paga, que bote por fora. Vai un paso doble e outra de Shakira, e racho e a festa toda non vira-vira. Botelle unha pedra
miñas tías, unha chea que non me la vía. Con tanto martini vou coller cagarría e non vou parar porque hoxe é o día. Se queres facelo, amiga, faino. Gústame a cumbia, gústame o baino. Trae o sabor pero sabe a caldo. Non queres comelo pero vas empezando. As chavalas están bonitas. Chámome Simón e mañana vou ao banquete. Fixeron monicreques. A min gustoume o futbolín. Para min é unha gran satisfacción haber rememorado este momento porque a nosa historia todavía está aí. Conxo, capital da movida ambiental. É unha zona que temos aquí no psiquiátrico, a finca, acompañada do río Sar, precioso, tan limpiño, e que a sombra dos árboles milenarios que temos aquí, unha cultura de arbolada impresionante, pasas uns días moi felices. Ainda xa dese tempo, vinde todos, a cabra ten o seu punto, igual que a liberdade. Entón son dúas cousas, cabra e liberdade, que hai que consumir cando ainda están quentes. É mellor non deixar que se avaloren, nin que se perdan. Esta terra que fai testamento, que acolle os lamentos e anima a olvidar. Infectada de sangue usureiro, caciques modernos, mecenas do mal. Vivo dentro dun monte de area tinguido de brea que non limpa o mal. Que esperanza de tomar alento pra ver o momento de nos libertar. Mais aínda seguimos aquí aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que nos queren calar. Compañeiras nos soños do Edén, unha illa no medio do mar, que iluminan o loito máis negro que esquece o desterro e o medo a loitar. O paisaje estupendo e ademais a rehabilitación que fixo o Concello moi ben, moi bonita. Sí, estamos todos encantados de ter un Concello que cuida o noso entorno e imos brindar por Conxo. Chin, chin, por Conxo. É un día no que estamos todos e todas moi contentos. Hai moito traballo detrás, pero sobre todo hai moita resposta popular, non? Hoxe reivindicamos un fito histórico no que ven a ser a biografía do noso país, de Galiza, como foi o banquete de Conxo, poñémolo en valor, e poñémolo en valor acompañado dos veciños e veciñas, que é a mellor maneira de facelo, non? E a maiores de exercer de capital do país e reivindicar o banquete de Conxo como algo fundamental na construción do país, tamén reivindicamos o barrio de Conxo, que foi concello, con identidade propia, e que evidentemente eu coido que hoxe síntese moi orgullosa de lembrar parte da súa historia. Mais aínda seguimos aquí, a aturar tempestades de sal,